Saudos, como están? O neno Xesús xa está de volta cos seus pais. O seu secuestro rematou hoxe despois de 3 días de incertidume en toda a cidade. Non estamos en Santiago afeitos aos raptos, pero, afortunadamente, este rematou con final feliz. Este era o momento no que un operario do Concello de Santiago devolvía ao seu sitio o neno Xesús raptado o pasado sábado do Belén da Praza do Obradoiro. Xa saben que o secuestro foi reivindicado polo colectivo Farta. A agrupación quería facer un acto simbólico para denunciar a vaga de desafiuzamentos que está deixando esta crise económica e así o fixo constar nun vídeo feito público a través da plataforma YouTube. Nelo colectivo anunciaba que liberaría a figura tamén nun lugar simbólico. E así foi, esta mañá o neno Xesús aparecía no caixeiro automático do BBVA da Praza da Nosa Señora da Mercé de Conxo. A policía foi a encargada de recollelo e tras comprobar que se atopaba en perfecto estado, a figura foi de volta á Praza do Obradoiro. Alí nin sequera os concelleiros do goberno puideron evitar a tentación de fotografiar o que xa é o máis famoso de cantos beléns ten habido en Santiago. Pois os concelleiros quedaban na Praza do Obradoiro mirando para o xa completo portal de Belén despois dun pleno extraordinario con bastantes asuntos importantes na orde do día. O primeiro, a toma de posesión das dúas novas concelleiras do PSOE, María Gómez Bugallo e Rosario Valledora. Se dis asistiron ao debate sobre dúas cuestións das que xa se leva falando bastante tempo no Pazo de Raxoi, a disolución de Movisa, empresa municipal de vivenda, e a aprobación definitiva das ordenanzas fiscais de 2013. O Pleno da Corporación aprobou hoxe de forma definitiva as ordenanzas fiscais para 2013. Foi nunha sesión extraordinaria na que a concelleira de Facenda deu conta do rexeitamento das alegacións presentadas pola oposición, a maioría relacionadas co IBI. PSOE e BNG querían que o goberno local rebaixara o tipo impositivo que se lle aplica a taxa, co obxectivo de paliar a suba que ven obrigada polo Estado. Cecilia Sierra afirmou que esa medida non é posible por lei, pero comprometeuse a aplicala en 2014. Y por eso nuestro compromiso en firme para el año 2014 es, efectivamente, ya que este año no podemos hacerlo por el Real Decreto de Madrid, pero sí en el año 2014, es bajar los tipos a nivel municipal. Y además, si todo va bien y si el proyecto va como esperamos que vaya, pues la posibilidad de ampliar los plazos de pago según el servicio de pagos a la carta que nosotros estamos empezando a implementar en estos momentos. Ademais, Cecilia Sierra argumentou que boa parte da suba do IBI corresponde á actualización do catastro que levou a cabo o goberno de Xosé Sánchez Bugallo e botoulle en cara aos socialistas que o que se recade a maiores por este imposto, 2,7 millóns de euros, será para pagar a sentenza da Operación Peleteiro. Acusacións ás que respondeu o voceiro socialista, lembrando, primeiro, que a actualización do catastro respondeu a unha normativa estatal e, segundo, que o PP tamén lle dera o seu visto bo á Operación Peleteiro. Francisco Reyes recriminoulle aos populares que non sexan quen de cumprir as súas promesas electorais. É o claro incumprimento do segundo párrafo da primeira folla do seu programa electoral, o cal quere decir que as súas promesas, señora concelleira, do que van facer no 2014, a verdade é que pensamos que vainas levar o vento, como o vento levou o seu programa electoral. Dende o BNG, Rubén Cela lamentou que o PP faga uso da súa maioría absoluta para non ter en conta as propostas da oposición. Segundo o voceiro nacionalista, non hai motivos legais para non rebaixar o tipo do imposto de bens inmobles. Non hai ningún impedimento legal nin formal para non facelo e ter que esperar a 2014. Non é certo. É unha decisión política. Teñen maioría absoluta, aplíquena, non hai moito máis que discutir, pero desde logo non hai unha excusa formal para non poder facelo. A marxe das ordenanzas fiscais, no pleno desta mañá fíxose efectiva a disolución de Movisa, a empresa municipal de vivenda, cos votos a favor do goberno e a abstención de PSOE e BNG. Pro PP, con esta medida, o Executivo non fai máis que adaptarse aos tempos que corren. Que ustedes no quieren asumir los tiempos que vivimos. Estos han cambiado. No lo hicieron en el 2008, no lo hacen ahora. Quieren entender que sigan igual, que sea la administración la que mantenga, bueno, como si fuera un saco sin fondo, ¿no? Todo tipo de empresas y de actividades. Y no es así.
Pola súa banda, a oposición salientou que a constitución de Movisa custoulle 60.000 euros ao Concello, que agora recibe da empresa municipal de vivenda un patrimonio de 9 millóns de euros. Pero o PSOE e BNG non hai razóns económicas que xustifiquen a disolución da empresa. Os cidadáns de Santiago, de fora de Santiago, recoñecen que esta cidade é unha das cidades con mellor calidade de vida de España. Os inversores din que Santiago é unha das poucas cidades nas que aínda paga a pena invertir en vivenda e onde menos ten baixado o prezo da vivenda. Nego a maior. Eu creo que poden e que, ademais, que o deben facer. E que hai un dereito que supostamente ven garantida na Constitución española, que é un dereito que evidentemente non se efectiviza. E eu creo que os poderes públicos teñen a obriga de intervir nas medidas posibilidades precisamente para garantir ese dereito. As ordenanzas fiscais e Movisa centraron un pleno no que tomaron posesión das súas actas de concelleiras as socialistas María Gómez Bugallo e Rosario Valledor. As edís substitúen a Xosé Sánchez Bugallo e a Marisa del Río. E o concelleiro de Medio Rural deu conta hoxe das actuacións que o goberno local quere financiar con cargo o Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña para 2013. Os case 600.000 euros que lle corresponden a Santiago dese plan vanse investir no rural de Compostela, fundamentalmente no arreglo de viais e na mellora de redes de abastecemento e saneamento. Iso sí, Luís Bello recoñeceu que a maioría dos proxectos non se poderán executar ata o ano 2014. De feito, as obras do pós-2012 aínda non foron realizadas. As parroquias de Compostela recibirán un novo lavado de cara grazas ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. O concelleiro de Medio Rural deu conta hoxe das actuacións que o Concello quere executar con cargo ao POS, orzamentadas en case 590.000 euros. Desa cifra, 555.000 euros serán aportados polo organismo provincial e o resto polo Concello. A hora de escoller os proxectos, explicou Luís Bello, o Goberno tivo en conta as peticións das asociacións de veciños. O que fixemos, lóxicamente, foi falar cas asociacións de veciños. Temos unha persona que está constantemente visitando as parroquias para ver as deficiencias que se podan atopar en cada unha delas. Lóxicamente, detectamos baches, detectamos pistas que están en moi mal estado e tratamos de plasmar o máis urxente neste plan. As actuacións consistirán fundamentalmente na ampliación das redes de abastecemento e saneamento e na mellora e acondicionamento de viais. Nestes casos, explicou o concelleiro, levantarase o pavimento actual e aplicaránse 2 capas de asfaltado, co obxectivo de evitar a aparición inmediata de fochancas. O POS da Deputación permitirá executar obras en Bandos, a Bugueira, Verdía, a Barciela, o Eixo, Marantes, a Peregrina e Silvouta. O Concello optou por distribuir as actuacións en 10 paquetes para que a práctica totalidade das parroquias se puideran beneficiar dos cartos da Deputación. Tratamos de facer moitas obras, non só nos dedicamos a facer un expediente por cada obra, sino a xuntar varias obras nun mismo expediente para que poder aportar un pouquiño para todas as parroquias. As que tuveron o ano pasado, algunhas sigue tendo este ano, o ano que ven ao mellor non teñen, pero bueno, tratamos de que todas as parroquias teñan algunha actuación e hai algunhas parroquias que o necesitan moito máis que outras. Ademais, o Concello ten en reserva outro proxecto por se as obras saíran máis baratas do previsto inicialmente. Trátase da mellora da pista que une Son de Abaixo na parroquia da Gracia ca Peregrina. Que é unha pista en Son de Abaixo, a Gracia, a Bargo, a Peregrina. Unha pista que está en terra, se prepararía nas mesmas características e, polo menos, solucionaríase o problema que temos agora ali, que esta era unha bella reivindicación das asociacións de veciños de a Gracia e a Peregrina, porque reducen 4 kilómetros o traxeto entre as 2 parroquias. O concelleiro de Medio Rural explicou que o paquete de obras aínda ten que recibir o visto bo da Deputación da Coruña. A intención do goberno local é que se poidan empezar a executar no verán, aínda que Luís Bello recoñeceu que será complicado. De feito, dixo, aínda están pendentes as actuacións do Plan de Obras e Servizos de 2012. Pós 2012 hai só unha actuación feita, as outras non se puderon ir facendo a causa do tempo,
pero conforme empeza a mellorar van a salir como churros. Nos vamos a encontrar con que, en canto mellore o tempo, isto vai ser unha maratón de obras no rural. Vamos a estar facendo, seguramente, antes de verano, pois nos estaremos gastando cerca de 1 millón de euros en obras, en acondicionamentos de pistas e saneamentos. Segundo Luis Bello, o mal tempo foi o que obrigou a retardar as obras do Plan de Obras e Servizos de 2012. No pos do ano que está a piques de rematar, a Deputación da Coruña financiou actuacións en Santiago por algo máis de 400.000 euros. Foron, en concreto, obras de mellora do firme nas parroquias do Eixo, Sabugueira, Barciela, Verdía, San Miguel dos Sagros e Arins. E mentres o PSOE presentaba hoxe unha moción que vai levar ao pleno ordinario de mañá mesmo, nela os socialistas reclaman o deseño dun programa de actividades relacionadas con Roberto Vidal Bolaño, a quen se lle vai dedicar o ano que ven o Día das Letras Galegas. A concelleira Mercedes Rosón explicou que neste 2012 cumpríronse 10 anos da morte do dramaturgo, condición sine qua non para poder dedicarlle o 17 de maio. Que o seu nome fora o elixido con tanta premura pon de manifesto di edil socialista a importancia da obra de Roberto Vidal Bolaño. Na súa moción, o PSOE reclama que se instalen cada súa placa conmemorativa na Casa de Vistalegre na que viviu o autor e tamén no Teatro Principal. Ademais, os socialistas piden ao goberno local que asuma o protagonismo na elaboración dun programa de actividades relacionadas ca figura de Vidal Bolaño. Mercedes Rosón lembrou o importante legado que nos deixou o escritor. Roberto Vidal Bolaño, nacido, como dixen antes, no barrio compostelán de Vistalegre, deixou un importante legado no teatro galego, non só como dramaturgo e como autor, senón como director, como escenógrafo, como iluminador, como actor, un home de teatro integral, un personaxe esencial na historia do teatro galego que amosou constantemente un absoluto exemplar compromiso coa nosa lingua. Ademais, Vidal Bolaño fixo sempre gala dese compostelanismo. E seguimos aínda no Pazo de Raxoi, no Salón Vermello. O alcalde fixo hoxe entrega do trofeo do Concello de Santiago ao comité organizador do 50 aniversario da S de Compostela. Esta copa será a que recibe o gañador do partido benéfico que se vai celebrar para conmemorar esta efeméride. O partido será o próximo día 29 ás 4:30 da tarde no Estadio de San Lázaro e enfrontará a S de Compostela cun combinado de xogadores galegos. O encontro vai servir para recadar fondos destinados a 7 entidades sociais: Cogami, Down Compostela, FEAFES, Juntos Podemos, a Fundación Andrea, a Fundación Sarela e Proxecto Home. A esta dimensión benéfica e tamén a deportiva referiuse o alcalde Ángel Currás na entrega do trofeo ao presidente do Compostela, Antonio Quinteira. Currás animou os composteláns a chegárense a San Lázaro o 29 de decembro. O prezo da entrada para este partido é de 5 euros. Ademais, abriuse unha fila cero para que calquera cidadán poida sumar a súa contribución económica a esta acción solidaria. Pois o Nadal deixanos moitas iniciativas solidarias e tamén moitas actividades dirixidas aos nenos. Hoxe demos unha volta pola Alameda, onde se están a desenvolver uns obradoiros moi especiais. Neles, os rapaces aprenden a facer agasallos e decoración típica destas festas, botando man para iso de obxectos usados. Trátase do programa A Fábrica de Agasallos Nadal en Verde que organiza a Concellaría de Medio Ambiente. Os obradoiros poden asistir os nenos que o desexen sen necesidade de inscribírense previamente en horario de 11:30 da mañá a 2 da tarde e de 5 a 8:30 da tarde. Os talleres están pensados para nenos de entre 5 e 12 anos que utilizarán materiais de refugallo para faceren as xouxeres de Nadal, mini árbores, bonequiños dos desexos ou broches para agasallar. Tamén aprenderán a empaquetar os seus regalos, a escribir postais de felicitación ou a facer collage, unha alternativa máis, en definitiva, para que os rapaces pasen unhas horas entretidos mentres os seus pais van traballar ou apuran as compras dos últimos agasallos. Repasamos agora a nosa axenda cultural chea de propostas para o seu tempo de lecer.
E da man de Meteo Galicia imos coñecer que nos depara o tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia quedará mañá nunha situación intermedia entre as altas e as baixas presións, de xeito que teremos ceos anubrados con chuvias persistentes na metade oeste da comunidade e máis ocasionais no resto. As temperaturas subirán e os ventos soprarán do sudoeste moderados. No venres, os ceos alternarán nubes e claros, pero un sistema frontal deixará chuvia xeneralizada pola noite. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán do sur, fortes no litoral e nas zonas altas do interior e moderados no resto. O sábado agárdanse chuvias xeneralizadas que se irán facendo máis ocasionais a medida que avance a xornada. As temperaturas baixarán e os ventos soprarán moi fortes do sur. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados e ventos moderados do sudoeste. As temperaturas mínimas subirán e as máximas manteránse sen cambios significativos. Pero o venres agárdanse ceos alternando nubes e claros, con máis nubes e xa con precipitacións pola noite. As temperaturas manteránse sen cambios significativos e o vento será moderado do sur durante toda a xornada. No sábado os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos intermitentes. As temperaturas mínimas irán en lixeiro ascenso e as máximas manteránse sen cambios significativos. O vento será do sudoeste moderado polo día e frouxo pola noite. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron as novas. Poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 9 da tarde. Grazas por estaren aí.